As reivindicacións dos traballadores nese último día de negociación comezaron ás 11 da mañá cunha manifestación que partiu da praza da Igrexa de Lalín e que percorreu as principais rúas da vila. Chaca, paga, sin cobrar non se traballa. Chaca, paga, sin cobrar non se traballa. A marcha rematou na Casa do Concello, onde os representantes da CIGA, de Comisións Obreiras e do Comité de Empresa reclamaron unha entrevista co alcalde, unha reunión que non estaba convocada e que provocou o enfado das forzas de seguridade. É que quedas tranquilo, entón. Pero estamos aquí nun acto violento, isto é un organismo público. Hombre, no, que parece mentira, caray. Che organismo de organización, bello corne. Bueno, tranquilo, caray. Solo queremos falar con Compras, pero joder, ¿qué trabajo vos costa apoyar y llegar hasta aquí? ¿Por qué cojones ustedes que siempre meten los temas en esa evidencia? Pero si vamos a acabar ali na iglesia, anda. Sí. Fala co teu viejo Chacas e que paga o que ten que pagar, anda. E tamén malestar no alcalde, aínda que accedeu a recibilos. Pois non pasou nada, que queríamos falar contigo, como jefe do concello. Non pode dar unha chamada? Bueno, foi así un pouco sobre a marcha. Non pasa nada. Non teño inconveniente en falar con ninguén, pero o que non me parece normal é que veñan desde aquí botando petardos e eu recibín a todo o mundo, polo tanto, aquí houve outras crisis parecidas como a vosa, noutros departamentos, e eu sempre tuve un magnífico entendemento, Bueno, esperemos que siga a mesma tónica. Pois, creo que ten que haber polas dúas partes un mesmo entendemento, non? A ver, venga, pasa. Si, te paso. Unha hora de reunión durante a que fora agardaron os traballadores coa pancarta en man, unha xuntanza que serviu para expor a situación e pedir a mediación do alcalde. A entrevista con Crespo tiña por obxecto de que el mediara como responsable que é do PP aquí en Lalín diante da Inspección de Traballo, no caso concreto de José María Casas de Ron, que é o jefe de Inspección de Traballo, e tamén no de Carmen Bianchi, que é a responsable na Consellería de Traballo na provincia de Pontevedra a hora de asignar os seres na vía contenciosa administrativa, non? E entonces, claro, o seu último día de consultas e o que lle pedimos é que dificilmente vamos a chegar ao arreglo aí na entrevista coa empresa e que a administración intervira, pois non sei, mañán ou pasado mañán nunha última reunión, porque aquí o problema